Miguel Pena, ¿qué tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, boa polo ascenso directo, a verdade é que a Liga sí que estivo este ano competida. Sí, sí que estuvo competida, sí. Bueno, hubo un tramo dela que fomos, bueno, arriba, superiores, a verdade é que collemos unha racha boa, pero bueno, despois os rivales apretaron un pouco e se apretou todo ao final, sí, a verdade é que estuvo bastante discutida. Bueno, a verdade é que o Almeida sí que estivo prácticamente da meirande parte da campaña situado en esa parte alta da clasificación. Lóxicamente, ao longo do ano son moitos partidos, 34, polo tanto sempre hai momentos bons e outros menos bons. Tamén houve hai un pequeno tempo en o que o equipo perdía esa privilexiada primeira posición, pero ao final o importante era que encadenou unha serie de moitos partidos seguidos gañando. De feito, estaba aquí mirando, o equipo non perde dende mediados de marzo, polo tanto, esa recta final do campeonato sí que foi excelente para vos. Sí, a verdade é que a segunda volta que fixemos foi bastante boa. Bueno, a primeira volta tamén foi boa, non? Pero a segunda, sobre todo, pues, bueno, melloramos bastante, o equipo mellorou bastante en distintas facetas, en distintos aspectos, e conseguimos sacar os resultados adiante, pois sempre con portería cero prácticamente. De feito, temos 8 goles en contra, ou 9, me parece, na segunda volta, e con un bagaje deportivo de resultados pois moi favorable, non? Porque perdemos 3 partidos, empatamos un en toda a segunda volta. E, bueno, conseguimos unha boa racha e, bueno, de feito foi ese motivo polo cal estuvemos de primeiros, porque os demais apretaron tamén bastante, non? Sí, está claro, ¿no? Ademais, este ano foron tres equipos, o Almeiras, o Sporting Burgo e tamén o Atlético San Pedro, os máis claros candidatos a ese ascenso directo. Ao final, o fundamental é que o Almeiras chegou ás últimas xornadas dependendo únicamente de si mesmo. Eso é o mellor sempre. Sí, sí, está claro. Bueno, nós tivemos unha ventaja importante que o galveraje tiñamos a favor cos dous, que sobre todo co Burgo, que era o que nos estaba apretando aí ao final, hasta que un mediada, bueno, prácticamente unha terceira parte da Liga estuvemos co San Pedro aí codo a codo, non? Pero despois o Burgo pois fixo unha boa, bueno, levou unha boa serie de resultados, nos conseguiu atrapar aí e conseguimos pois estar os tres aí bastante xuntos e bastante pegados. Estábamos nós por arriba porque conseguimos os resultados favorables cos dous, non? E, bueno, non estábamos hasta certo punto tranquilos, pero, bueno, nos deu aí o partido atrasado que nos colleu un pouco a contrapé, bueno, nos quedamos en esa situación aí un pouco descolgados, ainda que recuperamos na xornada siguiente, non? E, bueno, estuvo bastante animado porque estuvemos bastante atentos e bastante concienciados e concentrados nos partidos e o sacamos adiante, non? Sí, podemos decir que ao final o máis regular sí que foi o Almeiras, porque o Sporting Burgo, de feito, houve algún momento da Liga que se afastaron bastante deses postos de privilexio, logo tamén fixeron un bo final de campeonato. Pola contra, o Atlético San Pedro foi o contrario, non? Nas últimas xornadas parece que desfondouse un poquinho. Sí, bueno, nós tuvemos, bueno, penso que fixemos unha temporada bastante regular, a pesar de todos os inconvenientes que hubo, porque, bueno, tuvemos moitas lesións e moitas ausencias, pero, bueno, creo que fixemos unha boa temporada. O San Pedro estuvo competindo moi ben, e, de feito, era o noso rival aí durante o principio da Liga, porque foi con nós aí codo a codo, non? Ou nós con eles, codo a codo. E o Burgo, bueno, parecía que se quedaba descolgado, pero o Burgo ten un bon equipo, leva moitos anos xogando, bueno, moitos anos, leva 2 ou 3 anos xogando xuntos, e teñen un equipo, pois, bueno, que se está acostumbrado a xogar, ten un entrenador que os dirixe, teñen unha forma de xogar, pois, bastante conocida por todos, e, bueno, pois, colleron esa racha, e, bueno, se equilibraron todos, ¿no? Se equilibraron os resultados, se equilibraron as rachas, bueno, estuvemos aí hasta o final, por certo, yo deseo que ahora, pues, no playoff, a ver si poden conseguir o ascenso e estar todos en segunda po ano que ven. Esperemos que así sexa. A verdade é que se presenta unha campaña a 2025-2026 realmente interesante ali en esa segunda autonómica, porque xa temos a tres equipos do Concello, a Culleredo, Olímpico B, Portazgo, e xa chega asegurado o Almeiras, e aínda podería chegar un quinto equipo máis, o Sporting Burgo. Sí, eu espero que sí, de feito, a ver, os playoffs xa sabemos como sabemos, ¿no? Como son, non? Pero, bueno, espero e confío que no Burgo que ten capacidade para sacarlo para diante, que se poda sumar bueno, pois ese 5 equipos, me parece que son os que estamos do ayuntamiento en segunda, non?
e facer unha liga pois que cada semana sea un derbi prácticamente, o sea que sería bonita, sería atractiva, está claro. Pois esperemos que así sexa, cantos máis mellor en esa segunda autonómica. Estaremos pendentes, como é lóxico, desa promoción de ascenso para o Sporting Burgo. Agora o Almeiras, imagino que xa está aínda celebrando ese título, ese ascenso, en breve, pois tamén, a relaxarse e a pensar no futuro. Sí, todavía seguimos, seguimos celebrando, porque a verdade que foi foi unha alegría, era un objetivo que se estaba peleando por él desde fai uns anos. Este ano se conseguiu en base a un esforzo e un traballo bastante serio, con un equipo bastante disciplinado e competitivo, con un cuerpo técnico que me axudou, o sacamos adiante, con unha directiva que estaba implicada con este proxecto, non? O sacamos adiante, se conseguiu o objetivo e agora, a pensar po ano que ven, a intentar reforzarse, porque claro, está claro que na segunda hai máis calidade e máis competitividade, e o que se conseguiu non se pode tirar, hai que conseguir asentalo aí en segunda, aspirar a cotas máis altas e olvidarse un pouco de mirar atrás, non? Porque esa sensación de estar en terceira é bastante complicada, non? Porque, é a última categoría do fútbol e realmente te encontras aí un pouco abandonado, non? Digamos así. Pois ano que ven, lóxicamente o primeiro obxectivo ten que ser a permanencia e despois tempo haberá para pensar e para loitar por empresas maiores. Sí, non é pensar na permanencia, é pensar en facer unha campaña competitiva e non cerrarse a nada e ter objetivos máis ou menos coherentes e poder conseguilos, non? Traballar duro como se traballou este ano, aspirar a cotas máis altas e nunca cerrar as portas a nada, non? Si se fain as cousas ben, nunca se poden cerrar as portas ás cotas altas, non? Hai que traballar e hai que sacrificarse, hai que implicarse, os objetivos se consiguen, non? Pois pendentes quedamos xa desexando casi que comence a vindeira tempada en esa apaixoante, estamos seguros de que así vai a ser a segunda autonómica. Pois Miguel Pena, adestrador deste Almeiras, campeón do grupo 2 de A Coruña en terceira autonómica e polo tanto equipo xa de segunda autonómica. Moitísimas gracias como sempre por atendernos. Nada, gracias a vos, no que queirades, aquí estou para falar as veces que queirades sin problema, vale? Gracias, un saúdo. Venga, hasta logo, chao. Hasta logo.